dos bonobos con lentes. Vos sabedes o que é un bonobo? Sí. Es una especie de mono. Moi ben. Es una especie de mono que está en extinción. En extinción. Vale, pois aquí hoxe vamos contar unha historia dos bonobos con lentes. É un conto de Adela Turín e de Nela Bosnia. Perdón, empezamos. Hai moitos anos, os bonobos vivían nunha fraga. Estaban sempre moi ocupados, mascando froitas, vaguas, noces, sementes, raíces e brotes que as bonobas recollían durante o día para eles e para os bonoviños e as bonovillas. Aquí tedes a imaxe. Que estaban facendo? Recogiendo comida. Os bonobos, emporicados sobre as árboles, leidaban sen descanso, comían ruidosamente, batían palmas e golpeaban as madeiras como se fosen tambores. O escándalo que facían chegaba ata moi lonxe, e os seis veciños, os pangoliños e os lorilentos, afeccionados á sesta, lamentábanse amargamente. Por que estaban incomodados? Porque hacía mucho ruido. Pero quen facía ruido? Los bonobos. Os bonobos, por que? Que estaban facendo os bonobos? Estaban golpeando los árboles. Como tambores. Como? Non entendo. Non entendo, que non te entendo. Que estaban... Quen recollía todo a comida? Quen recollía? Quen recolectaba a comida? las mujeres. As bonobas. E os bonobos que facían? Pues descansar. Descansar, tocar palmas. Vale. Entonces ahora imos ver como continúa. Dice, un día, aburridos de repetir sempre o mesmo, os bonobos decidiron instruirse. Despois de días e días de discusión, de votacións, de deliberacións, de conclusións e decisións, que estiveron facendo os bonobos? Manifestación. Pensando, estuveron pensando, debatindo a ver que pasaba, porque estaban moi aburridos. Os 4 bonobos máis guapos partiron cara a Belfast. Mi madre, a Belfast. Que irían a facer a Belfast? A aprender inglés. Non estaban moi aburridos, foron a aprender inglés. Pero con B aprender. Foron con Bea, Bea foi a Canadá e eles foron a Belfast. A junto de Bea. Os bonobos que quedaron continuaron leirando e comendo froitos, vaguas, noces, sementes, raíces e brotes que as bonobas recollían para eles. Un bo día, os 4 máis guapos regresaron de Belfast. Todos eles tiñan lentes e traían unha maleta negra. De onde regresaron? De? Canadá. Perdón? Canadá. No, de Canadá non, de Belfast. E que foron a facer a Belfast? Aprender inglés. E que novedad traían? E quen se fixou no que traía un debaixo dunha manga, dun brazo? Un xornal! Xa compraron xornais e todo, mira. Que modernos. Vale, pois continuamos. Os 4 bonobos con lentes subiron a árbore máis alta e durante todo o día pronunciaron palabras extrañas que ninguén coñecía nin comprendía. Sabedes que palabras eran? Inglesas. Full! Full! Stop! Stop! Ring! Black! Estaban así todo o día. Black! Black! Ring! Full! Stop! E os demais bonobos escoitábanos pampos con moita admiración. Fixádevos, nunca miraran nada, nin escoitaran iso tan raro. Que decían? Ring! Stop! Stop! Black. Black! Os 4 bonobos con lentes comenzaron a ensinar as novas palabras. As bonobas dábanlles dobre ración de froitos e vagas, de noces, de sementes, de raíces, de brotes
e os outros bonobos aprendían aquelas palabras extrañas. Despois facíanlle un exame, e quen soubese as 4 palabras, sabedes o que lle daban? Dende agasallo, unhas lentes, sacadas daquelas solemnes maletas. Pasado algún tempo, todos os bonobos levaban lentes, e todos berraban as palabras aprendidas. Full, stop, brick, black. Mirad as maletas cheas de lentes. Quen aprendía as palabras? Os bonobos. Os bonobos. Quen lles enseñaba? Los bonobos guapos. Os bonobos guapos. Que facían elas? Darle doble ración de fruta. Doble ración, para que escoitaran e Doble ración de aprenderan e fruta. superaran o examen. noces. Pero elas estaban listening, estaban escoitando. Tamén as bonobas escoitaban as leccións e tamén aprenderon as palabras. Mais os bonobos non lles daban lentes, porque era costume que as bonobas levasen un pano que lles cubrira a cabeza e as orellas. E así era imposible que as lentes se sostiveran no seu sitio. Pódense soster ou non? Sí, todo, non me pasa nada. Algunhas bonobas intentaban quitar o pano para poder colocar as lentes, pero as risas e as burlas dos bonobos foron tales que de seguida volveron poñelo, xa non querían nin aguantalo. E os bonobos decían, mellor así, se as bonobas se dedicasen a aprender as palabras que recollería as froitas, as noces, as sementes, as raíces, os brotes. Entón, quen iba a traballar para nós? E quen iba a cuidar os nosos fillos? Ah, caramba! Que problema! Os chicos. Hombre, claro, igual todos, verdad? Non iban a ser elas os que iban a traballar. Tamén porque sus fillos son tamén sus hijos. Home, imagino, quero pensar. E ainda que non foran deles, que foran de quen foran, eran de niños pequenos, meus pobriños e neniñas. Tiñan que comer e tiñan que facer de todo. Ir á escuela e todo. Que conste que os lazos son chulos, Pero as gafas tamén, claro. Un día, as bonobas cansaron de recoller froitos, de noces, de semente, de tanto traballar. E de tamén sempre oír aquelas 4 palabras que xa as tiñan aborrecidas, xa as tiñan aquí metidas na memoria. Estaban aburridas. E sabedes o que fixeron? Dixeron, mira, vamos a cambiar de bosque. Nada, marcharon para outro bosque para facer só o que nós queiramos facer. E eles que se chinchen. Sí, foron para outro. Vedes que marcharon. Que levaban? Lazos. E quen marchou? As bonobas. E os pequerrechiños. Unha bonoba plantou flores arredor das árbores, outra plantou ervas aromáticas que perfumaron toda a fraga. Unha terceira fixo unha frauta cunha cana e aprendeu a tocala tan ben, que os pangoliños e os lorilentos gozaron de maravillosas sestas, arrolados por aquela dulce música. Sabedes que enseguida se puxeron a organizar, Fixeron de todo, que fixeron? Plantas, Sí. una planta con varas, unas hierbas aromáticas, cheiraba todo aromáticas, una flauta con unas cañas. Outros 4 traballaron xuntas para montar hamacas e poder dormir ao fresco nas noites de verán. Outras teceron colchas de cánabo para cubrirse nas noites frías. O sea que saíron moi traballadoras, E traballaban en equipo ou traballaban soas? En equipo, porque así lle rendía máis o traballo. Tamén fixeron biombos para os días de vento, paraugas para os días de chuvia, xoguetes para os bonoviños e bonoviñas, e instrumentos musicais cada vez máis complexos e melodiosos. Aquela fraga transformouse nun lugar fermoso e confortable, tranquilo e perfumado por as flores e as ervas, alegre gracias á música e aos xogos. As bonobas e os seus fillos recollían xuntos as froitas e as vagas, as noces, as sementes, as raíces, os brotes, cada un deles para sí e todos para os máis pequenos. Pasaban o bomba, verdad? Sí. Había algunha que traballaba máis que a outra? Non. Todos a unha, verdad? Todas traballaban a vez para conseguir mellores resultados. Mirad aquí. Dáballe tempo a todo, a traballar máis a que? A descansar.
e a descansar, a relaxarse, a xogar. Que vos chamou a atención esta imaxe que acabo de amosar? Que La igualdad. estaba escribiendo en una máquina de esas antiguas. Hasta había máquinas de escribir, fíjate. Tamén me chamou a mi atención. No lo veo. Curioso. Que tenían ya mucho escrito. Sí, rendeullos o tempo. E iso que fixeron de todo, Hasta tiñan buzón e todo. Mentres tanto, os bonobos, que pasará con eles? Como lles irá a vida? Vos que pensades? Le estará ardiendo el bosque. Por qué? Porque no tienen a las bonobas y porque son unos vagos sin trabajar. Hombre, Son vagos y vagonetas. medios. Tan macho alfa se creían, pues ahora que hagan ellos todo. Chulería, decía mi nai, o que tenga lingua larga tenga costilla dura. Entonces ahora vamos a ver o que pasa. Vamos a ver. Mentres tanto, os bonobos con lentes, famentos, tiveron que baixar das ramas para buscar comida. Para empezar, lle faltou a comidita. Ao principio, por falta de costume. A buscar as noces, os froitos, as sementes, as raíces, os brotes. Eso xa leváballe todo o día. Porque claro, non estaban acostumbrados e todo o día facíalle falta o tempo para buscar a comida, non daban a topada. En silencio, e despois de abandonar as lentes, desfixéronse das lentes, porque lle dificultaban o traballo. Coas lentes de sol, con tanta chulería, non miraban as comidas, non miraban os brotes, nin as sementes. Entón tiveronlas que deixar. Pasaban o día inteiro buscando alimentos, xa sin gafas nin tanta tontería. Puxéronse a traballar, Uno lleva una gafa. porque ese é un de los que uno se dio cuenta, un vaso por Pero ya detrás. se lo está sacando. Está haciendo así como, fijaros, aquí algo no funciona. Poner cara a todos de aquí hay algo no funciona. Se llevaron la comida. Esa misma cara es. Algo no va bien. No se ve. Pues ponte de pie, enséñale la cara. ¡Ponte de pie! A ver, arriba. ¿Cómo es cara de algo está pasando aquí? A ver, no sé. ¿Cómo estarán ellas? ¿Qué cara tendrán ellas? Así. Pues ahora que fastidies. Pero, no, tampoco es cuestión de eso, pero ¿cómo tenían a cara ellas? Así. Tranquila, alegre, feliz, tiñan de todo que necesitaban, comida, tiñan comodidades, tiñan amistad. Aos poucos as palabras foron esquecidas, nada de ring, ni de black, ni de nada de nada. A erva medrou, a chuvia caeu sobre aquelas maletas negras e as lentes rotas. Fixadevos como se está poñendo o escenario. Tanta chulería, pa nada. O viaxe a Belfast. Ti trouxeche gafas de sol tamén de Canadá? No, Que trouxeche? trouxe unha bufanda, trouxe biscuits, Pero dentro da túa maleta, da túa mochila, trouxeche moitos aprendizaxes. eso sí, e Aproveitache. pencils for everybody. Ok. ¿Qué dijo? Pencils for everybody. Lápices para nosotros. Moi ben. E despois, vamos a ver como remata isto, porque estou intrigada, Dis que un día os bonobos curiosos achegáronse a visitar a fraga onde vivían as bonobas. E tamén se di que algúns deles lles pediron quedar ali e poder compartir con elas a súa nova vida. Pero sobre isto nada se sabe con certeza, porque esta historia aconteceu, como xa sabedes e podedes imaginar, hai moitos anos. Colorín colorado, este conto está rematado.